a reforma da política agraria común para o período 2014-2020 é unha reforma continuista dentro da que comezou no ano 2013, que era unha reforma, unha política agraria común, baseada nos principios neoliberais. E os grandes perdedores destas políticas son, foron, os labregos e labregas, se sean de Europa, de África ou de América. E os grandes gañadores foron as distribuidoras e a agroindustria, que cada vez gaña máis. Por tanto, os labregos do mundo non compiten entre sí polo mercado, sino que deberían de competir por frenarle os pés ás distribuidoras e o modelo da agroindustria. En todos os países a situación dos labregos cada vez é máis similar e máis homologable. Cada vez están máis endebedados, cada vez traballan para pagar as súas débedas xeneradas para adquirir tecnoloxía que lle venden a agroindustria, que lle din que lle vai a dar a renda vida das súas explotacións. Cada vez teñen que comprar as materias primas máis baratas en vez de chegar a esa rentabilidade prometida, o que fan é que cada vez están máis endebedados e máis desesperados. Eso é o resultado das políticas neoliberais. Por non recordar os efeitos das políticas agrarias europeas, subvencionando produtos que causan fame no terceiro mundo e que destruen sistemas alimentarios en África, en América Latina, porque construir, crear unha agricultura que alimente a un pueblo é unha labor de moitos anos. En cambio, destruída é moi fácil se se exporta alimento subvencionado a precios máis baratos que os produtos do país para eliminar a competidores e a pequena agricultura. Por lo tanto, esta é unha reforma da PAC que renuncia a cambiar de modelo, renuncia a regularizar os mercados, camiña no sentido contrario á soberanía alimentaria dos povos, liberalizando ainda máis os mercados agrarios, rematando co sistema de cotas no sector lácteo de xeito inminente e de xeito progresivo no sector vitivinícola. É dicir, continúase coa filosofía do anterior período, onde en 10 anos pecharon o 20% das explotacións agrarias europeas. As axudas non serviron para manter o tecido productivo no medio rural, nin para garantir unha alimentación sana de calidade para a sociedade, nin para garantir unha mellor conservación do medio ambiente. A nova PAC pretende seguir dando cantidades millonarias do erario público aos terratenientes e grandes propietarios da terra, perxudicando os agricultores que viven da súa procesión. E quere dicir, ten que esta nova PAC marxinará a países como Galicia, onde a maior grande parte das súas explotacións son de pequena ou mediana dimensión. Por outra banda, dende a óptica de que queira revertir a situación do abandono rural de Galicia, é fundamental manter o controlamento das axudas, é fundamental dirixir as axudas ao mantemento e a creación de emprego, cousa que non se fai con esta reforma da PAC. Trataríase de dotar as axudas da PAC de criterios que favorezan a actividade agrícola sustentable, económica, social e ambientalmente, e revitalizando o rural a través da potenciación da economía local, introducindo mecanismos de control das grandes superficies, de introducir reformas que primen a creación de traballo e a fixación de poboación e que deixen de ir maioritariamente os terratenentes rentistas. Sería fundamental para o noso país, para Galicia tamén, que poidera haber recursos desta política agraria común para o fomento dos novos sectores que poderían ser emerxentes e que teñen un gran potencial no noso país, que tampouco vai haber. Nun contexto de recorte orzamentario en Galicia, as axudas da PAC poderían servir para crear novos sectores agrarios para a creación de emprego, como pode ser a agricultura ecolóxica, a fruticultura, a horticultura de proximidade, etc. Dentro das medidas de acordo que ata agora coñecemos, atópanse temas que definirían unha agricultura, un sistema de axudas continuista. Por tanto, nos creemos, e a nosa posición é moi coincidente ca que presenta o Partido Socialista de Galicia, que se deben de establecer límites por arriba da percepción das subvencións da PAC. Deberíase de facer unha definición da agricultura como que permitise que a maior parte ou as axudas vayan para a xente que se dedica a agricultura que vive de eso, establecer tamén un pago por hectárea que sexa progresivo, unha medida que só beneficia a Galicia,
e manter no posible acoplamento das axudas para evitar o despoboamento das zonas de montaña desfavorecidas. Nos tamén creemos que sería unha oportunidade para incluir axudas directas a agricultura multifuncional, as pequenas granxas que agora quedan fora do reparto destas axudas, establecer axudas para reflotar un sistema público de coñecemento e asesoramento que non aparece por ningures. Ata agora non coñecemos a posición da Xunta de Galicia. Non sabemos que postura defende ante isto. É preocupante a falta de proxecto, a falta de idea definida. Parece a postura da Xunta, virgencita, virgencita, que me quede como estoy, como moito. Pero non hai ninguna idea nova que se aporte e parece que é unha actitud de non querer pillarse os dedos ante un posible fracaso nestas negociacións, onde hai, evidentemente, no Estado español intereses contrapostos entre a agricultura do sur e a do norte. Galicia ainda non manifestou, as organizacións agrarias non coñecen a posición da Consellería de Medio Rural acerca destes temas tan importantes. Non se coñece, pero que tampouco os que coñecemos e escoitamos a Consellería deste Parlamento sabemos que non ten ideas. Non ten ideas, quere salvarse dun posible fracaso e nada máis. Nos parece verdadeiramente triste que ante un problema deste calado o silencio sexa característica do goberno da Xunta de Galicia. Un silencio que perxudica a Galicia. Non sabemos como dixo antes a voceira do Bloque Nacionalista Galego, como unha Consellería de Medio Rural de Galicia non pode defender que se primen as primeiras hectáreas das axudas. Tendo en conta as características das explotacións galegas, unha Consellería de Medio Rural ten que defender primar as primeiras hectáreas. Ten que defender o límite por arriba da percepción das axudas. Ten que poñer un límite ás axudas. Si defende os intereses galegos. Ten que defender, se non quere que se despoboen ainda máis as zonas de montaña, o acoplamento das axudas para o sector cárnico galego. E ten que decir, ten que ter unha relación cas organizacións agrarias para tratar de consensuar posturas. E ten que tratar de consensuar posturas cas outras forzas políticas. Non sabemos nada. Non se queren mollar, en definitiva. Nos creemos que é unha oportunidade perdida dentro incluso das limitacións dunha política agraria común cun sesgo liberalizador, pero unha perda dunha oportunidade para ter recursos en Galicia para desenvolver unha agricultura que cree emprego e que fixe poboación no rural. Moitas gracias.